Pois a idea deste curta foi cando estábamos cursando a ESO no IES Acachada, estábamos participando nun Erasmus que trataba o tema de medio ambiente, cambio climático e sobre reflexionar o mundo no que vivimos e como mellorarlo. Pero claro, pillou-nos a pandemia, bueno, a primeira parte gravámola xusto o día antes de que se decretara, bueno, o sí, que nos dixera Feijóo que xa non podíamos ir ao instituto. E nada, despois da pandemia o mundo ainda daba máis medo, non? Así que, pois, creemos que conseguimos rematar a curta cunha mensaxe de eso, cambiar o mundo sen medo. Así que, bueno, despois xa vedes. Bueno, moitas grazas por invitarnos a estar hoxe aquí. E tamén, sobre todo, grazas ás nosas mestras que, como dixo antes Isabel, pois son elas as que nos poñen as as para voar e tamén para que intentemos mellorar o mundo sen medo.